onte, eu e moitas raparigas como a min, onte, todo o día, estuvemos aquí defendendo esta ponte Defendendo de qué? dos franceses. Ah, amigo. E matamos franceses cantos quixemos. Bueno. Claro, non sei por onde andabas porque eu non te visto. Mira. Eu tamén estaba. O que pasa que eu sou máis da retaguardia. Non é por nada, pero... E é certo, como vos portastes as mulleres de Petín. Vaya. Coidado, matastes máis, se me dicir romano. Matastes máis franceses que nós. Home, claro. Moi bien, moi valientes. Vas comparar É máis. unha que é máis que. É máis. Podes xa escribir na historia que tal día como onte, nesta ponte da Cigarrosa, morreron franceses a maus das mulleres máis valientes de todo o mundo xa. De todo o mundo mundial. Neste ano no que andamos, no 1809. Sí, señor. Eso pode Bueno, poñer xa está. no libro de Entón, historia. escoita. Miras, Que- déixame falar. Ai, calma, nadie se tapou a boca. Nós, cando nos pomos, pómonos. Ou se pon unha a matar franceses ou non se pon. Pero, A ver, nós tiñamos que defender a nosa terra e así o fixemos. como ten que ser, Vaya, como boas mulleres que sodes. Que máis? Que é o que querías? Eu non sei para que me chamaches. Que levas aí? Andamos a carrexar viño. Sí, por eso me chamaches. Sí. Pois un vasiño ainda todo. No. Joder, isto non se toca, Pero viño. A ver se me podes axudar. A que bebelo. A levar este garrafón. Non lle tocas, además que tengo aquí un coche que manda carallo. Mira, a ver se me podes axudar. Porque pesa. Pero vamos Que eu ainda cheando frouxa da loita de onte. Andar fluxa, entón te imaginarche eu. Home, Pero, para que é isto? Se non é para beber. andamos a xuntar no viño, hai que o levar ao forno. Para que? O forno faz o pan. Bueno, o forno non teño por que che dar máis explicacións, xa Ah, saberás bueno, para nada, que bume. Marche. Ven aquí. A ver, Joder, ti queres saber? non quero saber, pero se viño, e resulta que hai viño, e non me vas dar nada, teño que che lavar o garrafón. Válgame Deus. Que ganancia teño? Vamos a ver. Quedamos en que onte matamos moitos franceses. Sí. Algún francés, algún matamos, e a outros escaparon. Vale. Escaparon. Sabemos onde está. Bueno, Aí, nesa petada de... vale. Pero quedamos en que imos xuntar todo o viño que poidamos. Sí. Este é godello, pero sírvenos calquera. Porque imos mirar se os empipamos bastante, e cando estén... Jarda eso. Cando estén... Sí, vale, jarda eso. Xa sabes, Jarda que hai moita xente de fora. e non- Eche pa eso. Porque esta xente todo ven de fora. Ti coñeces? Pero esta xente... Eu non a coñece de nada. Pero Pero oiches, Tras. non serán franceses. Que me No, Jarda. Que me espa! Mas tú ves pinta de francés. Hai algún que por el acento igual se le intuye. Pero nada, no. Jarda eso vas a tener gusto. Fecha. Non son franceses, como van a ser franceses, vamos. Claro, tanta xente, que a guerra na que andamos metido, dá que sospechar, isto dá que sospechar. Pero franceses te digo que non son. Ao millor, pola pinta de algún, que tienen ser castrexos daqueles que viviron naquelas épocas aquí nesta Bilbao. Mire, se non hai unha pelexa de dos castrexos. No. Rastrexos non poden ser, Pero, por que non poden? daquela aínda non estaba feita esta ponte da Cigarrosa, non. Colícheme aí. Pois claro que non Hombre. pode ser. Claro, a ponte fíxose despois. Claro, A ponte fíxose no século I. pois claro. Seica, fixeron unha calza, e non dá porta. Fixeron unha calzada romana, por romano. E a calzada era Vía Nova. Sí. A número 18 chamaban tamén. E viña de Braga a Augusta, o sea, de Braga, alá en Portugal, aí abaixo. Ajá. E va cara a Astúrica a Augusta, Ajá. hasta ahora. Entón tiña que pasar por aquí, entón para facer o puente. Home, seguramente antes tamén se pasaba o río, pero de outra maneira. Entón, claro, certo, eles non poden ser porque... Non poden. E non serán estes todos unha centuria de legionarios romanos que van camiño das torres? Si, home, xa se lle nota a todos, Cuidado, mira ben pelos, home, mira. No, esta pedra... Los mocos.
Esta pedra era boa para levar eu para Marco da miña leira. Ora, vamos a ver. Pero se é máis grande o marco que a leira. Deixa-me olhar. Eso non é para o marco. Isto é un miliario. E puñan os romanos nas calzadas para ir marcando as distancias entre eles. Ah. É por iso que quedou aí. E quedou aí porque o vídeo pasaba a día nova. Quedou no sexto, quedou no sexto. E tamén sei que apareceu preto daqui, cerca. Entre outras cousas que van aparecendo. A xente a botar as patacas cada vez vai sacando cousas máis abaixo. Porque aquí está Roma. Así tardan máis en hacer. Non, salen que non son finas. Unha lápida tamén romana, apareceu. Pero, puñeron e puxeron así na fachada dunha casa e quedou ali posto. Vaya carallo, entón poden poñer unha lápida na fachada dunha casa e eu non podo poñer esta pedra de Marco na miña leira. Se te digo que é máis grande ese marco que... Bom, deixa eso, acabou o punto, veña. Ai, che de ver, e digo eu, este non serán do inserso. Teño toda a pinta. Toda. Algunos sí. Por aí vas bastante ben, pero bueno. Cada un... carallo, acabou, se poderían ser. Ahora as preguntas fago cero. Volvo a repetir. Que ganancia levo eu se non vou beber viño? Home, unha boa compañía e unha boa conversa. La cura no. Non, eu matar non mato máis que, mira, feriron moi pior. Bueno, a emborrachar. Bueno, era un cacho, onde isto leva? Hasta o fondo. Pero levo un alapo, cando vexe que tal, Bueno, sí, home, cando cáncer xa o levo eu. Non te preocupes, cansado. Bueno, veña, vamos. Vamos a... Non sei. Que pensas que pasaban por aquí, Que había nova? por a vía nova? Pensas que iban de peregrino? Non, amigo, non, de turistas tampouco. Bueno, oiche, amigo, digo unha cousa. no. De turistas podían vir, porque recursos turísticos aquí temos un cheguidos. Eu creo que se se explotamos ainda volve. Claro que volve. Entón que viñan logo, se non viñan aí. Pois viñan a coller o ouro que había. E digo o que había. Dime agora o que había, cando xa casi estou O no que río. había. Home, algún haberá, algún resto quedará Pero por aí, tomou, pero... Non vai, Ai, isto eu non che tinha merece. entendido que viñan, pois bueno, pois que viñan. Tiñan que outro gozo que cerrar, collían carretera e mante e adiante. Pero non, viñan buscando ouro neste caso ou outras cousas tamén viñan. Non Eu viñan facer sei o do ouro, teño coñecemento deso, de outra cousa non che sei. coñecemento, tú non lo puedes saber. Bueno, nada, veña. Eu Outro lino pouco. no periódico. Outro periódico. No periódico. En cada. O que fan aquí non pode. Iba a facer publicidade, pero non lo vou facer. Non fan. Non, franceses, se non me vi que ir a Francia por ir xa tres meses aquí. Sabe con darte gusto de matalo. Dame a cabeza tola todo o camiño. Como onte mataron non sei cantos. Que me vas contar? Jesús, claro, eso é como recuerdo do Facebook. Cando tal outra vez os franceses. Cando tal outra vez os franceses. Unha ansia. Estaba en jodela para non arrancarlle os pelos. Pois claro, Por pois favor. claro, é que un pause Bueno, a traballar e fai o que ten que facer. Vale, E xa por está. certo, tú non tiñas que traer algo. Ostras, é verdade. Quedou cheo, en chino a mediodía, quedou malao o garrafón do viño. É verdade, é que va ao forno. Eu creo que... Pero non pasa nada, non pasa nada. Vos tamén quedes alá? se dou chegado, sí. Pois nada, eu vou a casa aí arriba. Non, xa sei. Vos quedes por aquí? Home, claro. Ainda non vemos solamente no forno. Eu só le collelo veña, vai, e marchar xa, en seguidinha. Hai que ir. Vai, aquí. Home, xa sabes o que hai que facer. Este xa levo eu, non te preocupes. Oh, moito non che pesa que andas ben con Xa pensei que me quitaba do lombo, pero non me dá quitado. Anda, vamos, que ainda nos queda un cacho. Ai, o teu lombo ainda podía con 10 máis como é. Sí, 14. Mira aquí, que largo.